o uso intencional dos procesos teatrais para alcanzar obxectivos terapéuticos. Que quere dicir isto? Ben, a dramaterapia utiliza diferentes procesos artísticos, xa sexa do teatro, das artes plásticas, da música, da escritura, da danza, para que a persoa poida desenvolverse. Unha das características principais é que a dramaterapia permite que a persoa poida desenvolverse dende a experiencia, dende a acción, e non adquirir as habilidades ou a resolución de conflictos só de maneira conceptual. Esta experiencia permítelle que sea máis doado despois poñelo en práctica na súa vida diaria. Outras das características é que a dramaterapia parte dos aspectos positivos da persoa. Que quere dicir isto? Non se centra nas carencias ou nas deficiencias, senón que busca o desenvolvemento e o crecemento persoal a partir dos aspectos positivos das persoas. Pode desenvolverse en grupo ou de maneira individual. Ademais, non tes que ter experiencia de ningún tipo en ninguna das artes para poder formar parte dun grupo de dramaterapia. É verdade que a persoa co imparte sí que ten que ser especialista, ten que ter coñecementos terapéuticos, artísticos, pero ti, se queres formar parte dun grupo de dramaterapia, non te preocupes se non coñeces nada, porque vas a poder facelo. E ademais, a dramaterapia é para todos. Que quero dicir isto? Hai persoas que van ao gimnasio porque lles gusta relaxarse, hai persoas que escriben, hai persoas que van a yoga e hai persoas que van a dramaterapia para poder coñecerse. Porque a dramaterapia entende que todas as persoas precisamos desenvolvernos, que todas as persoas podemos coñecernos, que necesitamos un tempo para crecer. Quizás teñamos portas abertas, algunha ferida que sanar ou simplemente poder dedicarte un tempo a ti mismo. E isto proporcionache a dramaterapia. Por eso te animo a que podas practicalo porque estou segura de que o vas a disfrutar.